Comecei a escribir esta obra póstuma a mesma semana que me confirmaron a diagnose, a demencia agresiva, eficaz, irrespectuosa coa anatomía, igual que a insistencia do meu editor. Diego Giraldez construe a personaxe Pilar Fonte, que reflexiona ao longo das obras póstumas sobre a súa vida e traballo. Fainos pensar sobre a literatura, a enfermidade, o paso do tempo, o amor e, sobre todo, o psiquiátrico San Simeón. Un centro que ela pode ver asomada á fiestra do seu cuarto e co que garda unha relación fonda, singular, e que imos descubrindo a través de cada unha das súas palabras. Atopei dúas motivacións. A primeira é atopar a figura de Nelly Bly, esa xornalista de finais do século XIX, estadounidense. Fixeronlle o encargo de entrar nese centro psiquiátrico, gravar unha reportaxe e veu todas o que ali estaba a pasar, sobre todo coas mulleres. Eso foi o detonante do libro. E despois tamén facer que a persoa que estivese nese proceso degenerativo fose o máis parecido a miña avoa. Pilar Fonte é unha muller que, a pesares do que está a pasar, é unha muller que está viva, activa, ten lembranzas, a pesar desa degeneración, ten lembranzas moi divertidas, foi unha muller poderosa, intelixente, e segue sendo igual con 80 e pico anos, non cambiou nada, non? Entón quería que tamén houvese aí unha homenaxe implícita ou explícita a xente de idade avanzada. Na novela aparecen dous xardíns enfrontados. O xardín exterior, que é o xardín da casa da protagonista e da tía Lola, moi importante tamén, non? E que vive en fronte dun centro psiquiátrico San Simeón, e ela ve dende esa ventá aos pacientes, non? Do centro San Simeón, e como non os coñece, pero é escritora xa, ela xa se sinte escritora de moza, decide inventarlle unhas vidas, que de feito enfádase moito cando coñece a Darío, que é o único que non sai a xardín e non pode inventarlle unha vida. Cantas mulleres entraron nos centros psiquiátricos en Galicia e fora de Galicia sin padecer ningún tipo de enfermidade mental, non? Solamente polo feito de que unha sociedade patriarcal a meteu aí, non? Hai un momento na novela que para min é o máis cru, entre outros, que cando fala Darío, creo que é un dos que están dentro do San Simeón, de como o marido chega coa muller e lle di ao director do centro psiquiátrico: "Bueno, aí te queda", non? E a muller grita: "Eu non estou tola, que facedes", non? Entón, sédana, e a partir de aí cambia a súa vida. Despois hai outra cosa que a min me poñía os pelos de punta, e é xa non só que pasaron esas mulleres dentro dos centros psiquiátricos, houve mulleres que non resistiron e que efectivamente ao final remataron por enfermar, non? Da medicación, das duchas eléctricas, de engallolalas nun cobertizo, nun xardín con seus excrementos, cousas realmente duras. Pero despois pensade o feito de que pasou con esas mulleres, non? Que si saíron adiante e viviron todo iso. O de gañar a Blanco Amor foi unha sorpresa moi agradable. Minte quen diga que non lle gusta que valoren a túa obra así. Bueno, ao final o que facemos somos creadores e creadoras e queremos chegar ao público, e se gusta, pois mellor, non? E se ao xurado lle gustou, pois é moi agradecido. E para mí significa moito, quizáis, do que levo escrito é a novela que máis me gustou escribir, tamén coa que máis me emocionei escribindo, quizáis porque o proceso físico de Pilar está moi relacionado, como dicía antes, co tema da miña avoa.